Saúdos, boa tarde. Hoxe está con nós David Bruzos, candidato ao Congreso por En Marea. Con el compartimos estes minutos. Boa tarde. Hola, boa tarde. Como está sendo a campaña electoral para En Marea? Como a plantexaron? Bom, pois, está sendo unha campaña evidentemente a tope, temos 15 días de traballo sen parar, temos un equipo ademais fantástico, tanto a nivel provincial como a nivel nacional, e no que respecta a provincia de Ourense, para nós, bueno, é fundamental evidentemente traballar na cidade, pero pensamos que a gran esquecida sempre é o rural, e entón estamos facendo, bueno, pois evidentemente moitas saídas tamén pola provincia. Cal é a resposta que están obtendo nas rúas? Que sensacións ten vostede? Pois as acollidas en xeral están sendo moi boas, tanto cando facemos simplemente repartida de material e pegada de cartaces como cando vimos a actos ou eventos, non? De encontros coa xente das vilas. A xente está con moito ánimo, con moita ilusión, con moita alegría, e sí que se percibe de algún xeito que, bueno, o cambio do que vimos falando todos estes meses, que pasaron xa polas eleccións municipais do 24 de maio, pois que ese cambio é imparable, non? E vai a seguir avanzando. Din que despois do debate a 4 a súa formación política está a subir. O perciben eso no Ourense? Bueno, a verdade é que do tema de estadísticas ou de enquisas preferimos collelas con cautela, sí que percibimos que hai, como che dicía, pois moita ilusión e moitas ganas, e hai moita xente traballando e loitando, e entendemos que hai unha parte que é normal que sí que trascenda a nivel provincial, porque unha das formacións que está integrada en Marea Podemos, non? Aínda que é certo tamén que hai outras formacións que non son Podemos, como son Esquerda Unida ou Anova, e logo hai outra xente que somos independente, que vivimos dos movimentos sociais. En xeral, eu creo que sí que se percibe que as cousas están indo ben, non? E que vai haber un cambio. A última enquisa do CIS otorgáballes un deputado por Ourense. Esa posibilidade é real? Claro, nós a verdade é que non dispoñemos de medios para facer enquisas propias e para poder determinar se é real ou non. Porque neste caso falábamos de 255 entrevistas, máis ou menos, creo. Son pouquiñas e tamén é certo que daba o 40% de indecisión, é dicir, son datos en realidade moi elevados. E tamén as datas nas que se executou, bueno, sí que é certo que María xa tiña conformada a candidatura, pero bueno, hai que collelas con cautela. Nós pensamos que efectivamente imos a seguir traballando moito, pensamos que temos opcións, sabemos que é moi difícil sacar un deputado por Ourense, porque en realidade temos 4 e, bueno, o número de votos que se requiren son moi altos, estamos loitando para sacalos e sí que nos parece interesante que saia esa enquisa, pero xa digo, con cautela. Hoxe presentaban o programa electoral. Cales son os puntos básicos dese programa? Claro, temos un programa electoral, digamos, agrupado en 4 paquetes, non? E, en realidade, poderíamos dicir que, por ser moi xenéricos e non estendernos un montón, o que facemos é cambiar as prioridades do que se leva facendo a nivel estatal nos últimos anos. Diría nos últimos 40 anos, pero especificamente nos últimos 8, nas últimas 2 legislaturas, nas que tanto o Partido Socialista como o Partido Popular, que tiñan responsabilidade de goberno, pois priorizaron, por exemplo, pagar ou rescatar a bancos e autopistas e demais, antes que, bueno, pois priorizar a situación das persoas. Temos unha situación a nivel social e laboral dramático a nivel estatal, a nivel provincial terrible, sumido ademais ao que se lle une, quero dicir, o envellecemento da poboación e a emigración. Entón, bueno, todas as medidas van encaminhadas primeiro, antes de nada, a priorizar as persoas, non? Que as persoas teñen que ser o primeiro. Ve interese na cidadanía por estas eleccións? Esperan unha participación alta nestes comicios? Bueno, sempre hai unha tasa de participación que a nos gustaría que fose maior, non? Pero, en todo caso, sí que pensamos que hai tanta xente tan indignada con esta situación que pensamos que sí que vai a subir a participación. Que aportaría a súa presenza no Congreso dos Deputados? Bueno, nos, dende En Marea, o que pensamos é que levamos, bueno, pois, dende o final da dictadura, con representantes que foron do Partido Popular e do Partido Socialista como representantes de Ourense. Creo que, bueno, salvo cambio de nomes, Alianza Popular e demais, solo houbo un deputado de Coalición Galega, non sei se foi no ano 86. E nos pensamos que non se fixo o traballo que se tiña que ter feito para a provincia. É dicir, se temos unha provincia tremendamente rica en recursos humanos, en recursos naturais, tremendamente rica a nivel social e cultural, non pode ser que os indicadores económicos sexan tan terribles como son, non? Co 25% de paro, un 25% de paro, ademais, bueno, pois que se queda curto tendo en conta a cantidade de xente que emigra. Entón, a nosa proposta é que a xente que saia representante da provincia ten que defender a situación da provincia e pensamos que eso non se fixo. O caso de Ourense Cidade é atípico, cunha formación política que ten 8 concelleiros no Concello e non se presenta a estas eleccións. Cara onde cree que irá ese voto das municipais?
Claro, como se dicía antes, é difícil sabelo, o que pasa que sí que é certo que nos pensamos que ese voto que nas municipais sacou Democracia Ourensana, que foron 12.000 votos, non? Pensamos que foi un voto claramente de castigo ás dúas formacións, tanto do Partido Popular como do Partido Socialista na cidade de Ourense. Bueno, pois porque foi evidente que a xestión que se levou na cidade foi terrible. E sí que pensamos que unha parte dese voto claramente pode ir a En Marea, non? Ve puntos de encontro con outras forzas políticas. Despois dos debates non parece doado, non? Claro, é dicir, o que che dicía fai un anaquiño era que temos discrepancias moi claras a hora de priorizar cales son a atención que teñen que levar as medidas políticas, hai discrepancias moi claras, logo, pois, sí que é certo que hai cousas nas que concordamos, non? E pensamos que nesas cuestións pois hai que unirse e sacar adiante propostas que beneficien a maioría social, non? Como vai a ser esta última semana de campaña para vostedes? Bueno, a verdade é que está sendo, xa levamos casi unha semaniña e está sendo cansa, pero tamén é certo que con moita ilusión. Entón, agora nos quedan, por exemplo, o acto central en Ourense, nos quedan actos centrais na maioría de cidades galegas e pensamos que temos que pegar un pequeno acelerón para que finalmente se consiga o grupo parlamentario propio galego no Estado, que sería a primeira vez na historia da democracia no que tivéramos un grupo parlamentario que pudiera defender os intereses de Galiza. Pois David Bruzos, candidato ao Congreso por En Marea, e moitísimas gracias por compartir estes minutos con nos aquí en Telemiño. Moitas gracias a vos por convidarnos. A vostedes, moitas grazas, como sempre, pola atención prestada. Voltamos mañá. Saúdos.